Ola, que tal, miña cousa bonita? Eu son Tucho, pero chámame Antón, non, como era a frase? Ola, que tal, miña cousa bonita? Eu son Antón, pero chámame Tucho. Así é. Benvido un día máis a miña canle do YouTube. O episodio de hoxe vou a falar da segunda semana do Camiño do Artista, del Camino del Artista. Este libro de Julia Cameron, que é a Biblia dos artistas, é a Biblia dos creativos, é un curso para reconectar, para descubrir a nosa propia creatividade. Este manual, este é un reto que vamos a facer durante 12 semanas e acompañade, se non o fixeches, ve o episodio anterior, suscríbete, dalle like, me gusta. E nada, neste episodio vamos a falar de recuperar esa sensación de identidade. Para iso, quero vos falar deste cadro que teño aquí atrás, vou vos falar deste neno, do neno interior que todos levamos dentro, dese neno interior que un día fomos pero xa non somos porque medramos, e vou vos falar tamén de contra quen o temos que protexer, contra quen temos que protexer o noso neno interior. Quédate ata o final porque te vou explicar ao final deste vídeo. Nada, dentro cabecera. Na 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 na. Pero que, en verdade non teño cabecera. O Camiño do Artista, Julia Cameron, semana 2 de 12. Vou facer agora un resumen de toda esta teoría que hai neste capítulo, que hai neste episodio. Vou falar como diferentes conceptos e logo vou dicir como eu o estou a vivir, decir, como estou vivindo esta semana do artista, como estou agora avanzando neste reto, cales son os pros, cales son os contras, como ainda son escéptico. Vou falar deste cadro que teño aquí atrás e demais cousas. Por iso quero que me acompañes. Vou empezar a falar deste cadro e para falarche deste cadro quero falar deste neno, quero falarche do neno interior que todos levamos dentro, pero xa non somos porque medramos, pero que ainda vive en nós. E daquela é unha idea que ainda comparto con Julia, porque que me pasa con este camiño, que me pasa con este libro, que non me acabo de creer moitas das cousas que aparecen no libro. É como que hai cousas que sí, cousas que non, e daquela estou buscando como paralelismos para como poder creer no libro, para poder como acercarme máis a él. É dicir, como estou dando a mí un sitio demasiado espiritual, religioso, pero que o libro ten, é daquela como eu estou traballando nesto, pois terei que facer ese caso. E Julia, nosa querida amiga Julia, entende a creatividade como algo inherente, algo propio á experiencia humana, é dicir, como que é algo que está dentro de todos, como que a enerxía de vivir, a enerxía é pura enerxía creativa, como que como unha enerxía, unha forza poderosa como que subyace a todas as persoas. E se a busques dentro de ti, tens que atopala. Eso é como que nos di Julia. Pero ela enfoca moito ao creador, enfoca moito a Dios, enfoca moito ao universo, como se era unha enerxía superior, poderosa, que está como ou dentro de nós, ou que está como no cosmos, no universo, e por eso como que a min chirríame, por eso son escéptico todavía co libro. Eu teño como que intentar buscar como uns paralelismos para acercarme a ela e como poderlle comprar como as ideas que ven do libro. E nesta pintura, neste que fixen eu, dicir, eu son Tucho, son pintor, pinto cuadros, este é un dos cuadros que pintei no último ano, pois hai unha idea que compartimos, é dicir, como que eu empezo a pintar este cadro antes de empezar a lectura do libro, e hai unha idea como que me gusta moito porque compartimos, e daquela é a miña forma de acercarme ao libro, e quero compartila agora contigo. Vouche falar deste cadro, vouche falar deste neno, e vouche falar da persona ou de contra quen temos que protexer a este neno. Vale, xa che puxen en contexto do que vamos a ver neste episodio, así que, sin máis preámbulos, métome co cadro. Vouche contar a historia, vouche contar no momento no que está contando esta peza. Así que nada, vou. Julia dinos que dentro de nós hai o neno interior, que é onde nace a nosa creatividade, que é onde nace nese neno interior, nese neno artista, é onde nace ese espírito, esa forza, esa curiosidade, esa enerxía. E para contarche isto, tenho que contar a historia do cadro. Pois este cadro fago a partir dunha foto que me sacou miña tía, porque eu son un neno que está subido a fibra múltipla, o coche máis bonito da historia, para algúns, para outros non tanto. É daquela unha mañán de verán, unha mañán de domingo, vou ca miña tía, vou con meus primos a dar un paseo por Carballo, iba a decir por Carballo, non sei nin como se chama o sitio onde eu vivo, o sitio onde me criei. É daquela vexo a un avestruz, vexo un animal que parece casi fora do cotidiano, fora do normal, un animal mitolóxico, un animal fantástico, un avestruz, sorpréndeme.
E daquela desa sorpresa, desa curiosidade, digolle, María, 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 para o coche, quero ver eso. E nese momento, nesa curiosidade, pois, que para o coche, que miña tía non sei por que me compro o capricho, pode ser porque é moi boa, pois eu son moi pequeniño, son así moi pequeniño, e que pasa? Que non vexo o que hai por riba do valado, non vexo a avestruz porque o muro, as flores, as plantas que hai por detrás son máis altas que a min. E daquela como nesa necesidade de ver a avestruz, nesa necesidade de contemplación, pois eu decido subirme ao capó do coche. Miña tía dame permiso e ponse a sacar fotos, e daquela, para min, a arte é eso, para min, a creatividade é eso, para min, é como ese impulso, esa forza, esa curiosidade que nos move. E daquela son eu subíndome ao capó do coche para ver esa avestruz, para ver esas luces, para ver esas cores, e a creatividade para a nosa queridísima Julia Cameron tamén é eso, ese neno interior é a que nós temos que protexer. Porque se ese neno interior que vive en nós era un mosquito, se sente protegido, pois vámonos a abrir cara esa creatividade, cara esa enerxía superior, cara ese Dios, cara ese universo, cara esas enerxías. E como xa saberás, este camiño de artista é un camiño de sanación, é un camiño de curarte das feridas e de curarte dos bloqueos creativos que tens, dese bloqueo de ser un artista ferido. É daquela, como todos os procesos de sanación, é algo que comentaba Julia, que eu non sabía, é como que parece que nos bloqueamos ainda máis querendo curarnos, que parece como que nos estamos toleando, pero hai unha curiosidade, é que eso é o que di Julia, eu ainda non o sei a ciencia cierta, pero di como que sentirse que estás toleando, porque eu sinto que estou toleando un pouco últimamente, dá a mesma sensación que volverse cuerdo, é dicir, como que nese proceso de volverte unha persona cuerda, dache a mesma sensación que tolear. Curioso, non o sei, é un proceso de sanación. O que quero falar é que o proceso de sanación é un proceso no que está presente todavía esa figura do censor, eses autosabotaxes, esas ideas como que nos veñen á cabeza, e nós temos que loitar contra elas, porque son estas ideas malignas as que van facer que o noso neno interior non se sinta seguro, e por eso nunca vamos como poder abrirnos a nosa creatividade divina, a nosa creatividade espiritual. E por iso é moi importante saber que está un proceso de idas, venidas, que un día pode ser mellor, outro día pode ser peor, pero é un proceso que ao largo destas 12 semanas, que ainda se pode máis continuar no tempo, pois que nos vai permitir ser artistas máis libres e ter unha mellor relación ca nosa creatividade e ser unha creatividade máis auténtica. E por iso o censor é unha das como persoas, unha persona que é unha voz interior que xa temos crítica que nos fala como se fora un diablillo, é unha das cousas que temos que ter presente, porque neste proceso de sanación, do mesmo xeito que se estás intentando deixar o alcohol, é dicir, és unha persona que tivo unha adicción non podes ir pola mañá a tomar unha cerveza. E por eso, estes pensamentos de autosabotaxe, nós temos que intentar que non nos veñan, ou non é que intentar que non nos veñan, sino como non darlle bola, é dicir, como non bloquealos, pero estes pensamentos, estas ideas, como si veñen, pois que marchen. E daquela un pouco ese proceso de sanación, ese proceso de non darlle pé a estas cousas que van chegar, é dicir, como eu non vaio, é dicir, como, ou incluso xa non só ter fe no noso traballo, fe na nosa pintura, sino como que este libro di, ten fe en min, ten fe neste proceso de sanación, ten fe no camiño do artista. Isto é algo como que literalmente é unha reprogramación da cabeza, é un pouco un libro de autoaxuda que eu quero creer, que eu quero ter fe nel. Pero que pasa? Que pasa agora aquí? Que é un libro de autoaxuda feito un pouco desde unha espiritualidade moi ligada ao cristianismo, pero que a min por eso cóstame moito creer nesto, porque eu non comparto estas ideas ca nosa amiga Julia. É daquela, do mesmo xeito que eu atopei o paralelismo con neno artista, con neno interior que ten que estar seguro para tal, que é unha idea que eu xa defendía antes, pensei eu, como fago eu agora para ligar como esta idea de como que a creatividade como que é un regalo divino ou que hai unha enerxía superior, porque é unha cousa curiosa, como que Julia di, en algúns momentos, claro, ti pensa agora na comunicación, dicir, agora estou rompendo aquí os temas, estou cambiando de tema, pero non, ten relación que estou dicindo. Pensa no feito que nas escolas, sabes, hai un emisor, hai un receptor, hai un mensaje, eu e ti, dicir, como eu son o emisor desta mensaxe, ti és o receptor,
Hai un código, hai un mensaje, hai un canal, pero eu, como persona que está falando, que está mandando esta mensaxe, eu son un emisor. E ti és o receptor. Pero Julia, na arte, na creación artística, na pintura, está dicindo que eu ahora mismo, con este cuadro, que foi a persona que eu pintei, eu non sería como o emisor da mensaxe visual, ou como se lle queira dicir, sino que eu son un canal. É dicir, como que a hora de crear, como hai unha enerxía superior, está Dios, está o Creador, está o universo, está as energías, chama como queiras, ou unha energía espiritual que nace dentro de nós, é como que esa forza cósmica, ahora estou me sentindo bastante tolo, pero como que se manifesta a través de nós, e nós somos o canal mediante cual este creador pois se manifesta nesta creación artística. É que enténdeseme. E daquela isto é algo que che di Julia, e a min como que me costa creelo. E daquela non é que me coste creelo, senón penso, como fago eu agora para como que isto que me está dicindo, como que case, cuaje co meu pensamento, ca miña forma de ver o mundo. E daquela pensei, vale, que é para min arte? Que é para min arte? Como podo relacionar isto ca arte? E dixen, vale, creo que o teño, é dicir, é un pouco rebuscado, pero creo que o teño, é dicir, pensei, para min a pintura que é? Porque ti si resumes a pintura, por exemplo, no máis básico, ao final unha pintura é un soporte, é unha tela, é dicir, de algodón, de lino, do que sea, e por riba pintas, é dicir, como con óleos, con pinturas acrílicas, podes pintar con eso, con calquera cousa, incluso con terra, con aceites, con que sea calquera cousa vale para pintar. É dicir, é un soporte, é unha tela e uns pigmentos. Pero eu creo que a pintura é máis que eso, é dicir, como a pintura, é dicir, o Guernica, as meninas, é dicir, calquera peza que nos conmove, que nos transporta, que nos dá unha emoción, ou que non sabemos, é dicir, como que non sabemos abordar, o que sea, como é máis que un tenedor, é dicir, unha pintura, unha obra destas mestras que se, por dicirlo de algún xeito, é moito máis que un simple obxecto, é dicir, é máis que un produto, é máis que, como que hai un objeto artístico, para min, é máis que, é dicir, como que realmente hai algo metafísico neso. E aquí atopei como un enlace, é dicir, como, vale, pois, é algo como que relaciona xeracións, é algo como que nos leva, é dicir, como que para min a arte de hai miles de anos, pois algo que me dá, como que nos remove, ou hai centos, ou xente que pasou por este mundo hai moitísimo tempo, é como que ainda chega a nós, hai como unha enerxía, é dicir, sea Dios, sea amor, sea non sei moi ben como, metafísico, e para min un obxecto artístico é un obxecto que vai máis aló de ser un obxecto, como que adquire outra dimensión, e creo como que aquí atopei ese vínculo con Julia, e sí que como que hai algo fora do cotidiano, digamos, que hai na arte, e aí atopei o vínculo con Julia, bueno, é dicir, como que os dous chegamos a través dunha dimensión diferente, pero como que eu estou, bueno, que volverse tolo e volverse cuerdo están moi cercanas as dúas cousas. E agora, para acabar, quero falar do escepticismo, é dicir, como, fora cambiando de tema, como que eu aínda son escéptico co camiño de artista, aínda como que vexo paralelismos e intento facelos e buscalos e rebuscalos, como que eu aínda non acabo de creer 100% no camiño de artista. Isto é algo que tamén che di no propio libro, de ser escéptico, teste como que abrir a creer nesto, porque se non crees non che vai funcionar. É dicir, isto é unha secta pura e dura, pero é a miña secta, a secta como que eu elegín, é a miña Biblia, na que quero creer, é daquela eu, por un lado, non teño como fe, todavía unha fe cega na miña pintura, que é algo como super necesario, se queres ser artista, como que tens como que creer no teu, porque se non crees no teu, que vas pintando? E pois Julia dixo mismo, se queres completar o camiño de artista, tens como que ter unha fe cega neso, é daquela, a ver se consigo. Nada, antes de rematar, antes de despedirme, quero falar do meu propio camiño de artista e dos exercicios que estou facendo. Por un lado, non sei se te acordas que falamos das páxinas matutinas, falamos da cita co artista, esta semana ainda non fixen a cita co artista,
as páxinas matutinas, faltoume un día por facelo que me olvidei esta semana, pero dinme conta, gracias ás páxinas matutinas, que sí que hai un bloqueo en min, de que vin, a través de facer como este diario, vin que hai un bloqueo e axudoume a velo. Ainda non sei moi ben como definilo, como sentilo, como estou vivindo, pero como que puido no ver. Logo tamén, son 2 semanas, son 12 semanas do reto do artista, estamos na segunda, 5 días desta semana, porque hoxe é viernes, máis 7, 12, estou no 12º día do... Bueno. Segunda. Estou no 12º día do camiño do artista, e nada, voume despedir ata a semana que ven, e na semana que ven vamos a ver o poder da creación, non da creación divina, sino o poder da creación artística, así que nada, un biquiño e despídeme ata a semana que ven. Vémonos a semana que ven. Moitas gracias por chegar ata aquí. Un bico e... Chao, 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 chao.